Benvidas, benvidos a este debate online no que vamos falar sobre o ensino formal de galego. Esta é unha actividade do Portal Galego da Lingua que ven da man da GAL, que co apoio da Deputación da Coruña, e que é a primeira proposta dentro dun proxecto maior no que vamos a estar debatendo e repensando o ensino e o galego. O marco, ou o proxecto maior, un novo ensino pro galego e un proxecto da GAL no que se pretende contribuir a desenvolver un debate urxente, entendemos que urxente e necesario sobre pois a indisimulável perda de falantes da nosa lingua, non? Entón, neste sentido, pois a proposta é, frente a este facto, proporcionar ideas, análises, ferramentas tamén que poidan contribuir a axudarnos, por unha parte, pois a aprender e, por outra parte, a poder viver pois máis normalmente no noso idioma. Dentro deste proxecto preguntámonos que está a fallar no ensino de galego hoxe, e vimos xa publicando semanalmente no Portal Galego da Lingua unha serie de entrevistas con distintos axentes, persoas ligadas todas ao ensino, evidentemente, e hoxe, así, en formato debate e coa posible participación de todas as persoas que esteades vendo vivo connosco, vamos a entrevistar a 3 persoas referentes, vamos debater con elas en conxunto da sociolingüística do noso país. Os nosos convidados son Xosé Ramón Freixeiro Mato, catedrático de Filoloxía Galega e Portuguesa, profesor emérito desde hai ben pouco da Universidade da Coruña, e na súa actividade investigadora ten traballado a lingua literaria, estilística e a gramática, non? Creo que as gramáticas de Freixeiro Mato son unha referencia tanto para reintegracionistas como para isolacionistas, non? Eu coñecín freixeiristas antes de coñecer o traballo de Freixeiro Mato. Tamén está connosco Carlos Valcárcel. Carlos Valcárcel é profesor da Universidade de Vigo, tamén doutor en Filoloxía Románica, profesor de lingua francesa e de didáctica das linguas segundas. As súas investigacións están focadas no ensino e na aprendizaxe da segunda lingua e traballa con ferramentas informáticas aplicadas á lingüística, lexicografía, para alén da súa faceta artística como compositor. Non me aguantaba sin decilo, Carlos, tamén, non? Como esa parte artística tamén do proxecto Mourente. E Filipe Díaz, máis un doutor, neste caso, licenciado tamén pola Universidade da Coruña na subsección de galego-portugués. A súa tese foi como de poesía barroca, non? Portuguesa, mas neste momento é profesor de ensino medio nas especialidades de galego e máis de portugués, activista da asociación, fai parte da dirección de docentes de portugués na Galiza, estableceu o ensino de portugués no Instituto de Carballo Alfredo Brañas e actualmente tamén é profesor desta especialidade no Instituto de Tomiño, non? Antón Alonso Ríos. É así, compañeiros, benvidos, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, obrigado polo convite. Hola, boa tarde, Charo, e boa tarde ás persoas que nos estean a asistir. Traio unha encomenda difícil, para vos. Decía, traemos como 3 perfis do máis referencial e do máis solvente no noso país, pero realmente como que a empresa o require, non? A pregunta, e para entrar un pouco neste clima, aparte das entrevistas que viñemos publicando con outras persoas semanalmente, difundimos nos días previos tamén, que as persoas poden consultar no portal, no PXL, uns vídeos moi curtiños no que vos los 3 respondíades á pregunta que se debería mudar no ensino, na materia de lingua galega, para que sexa máis eficaz, non? Dabades aí, como colocabades algunhas chaves, e a idea hoxe era afondar niso realmente, non? O mellor como nunha primeira parte, entender como se está a ensinar actualmente galego e que está a fallar, para ver un pouco, pois, que deberíamos facer, non? Ou por onde se podería ir. Alguén ten unha idea máxica, non podo vos dar a palabra, ou se alguén quere comezar, que está a fallar? Como se debería estar ensinando galego e non o estamos a facer? Eu quería dicer de entrada, e desculpade que xa comeceu aí, que eu non son especialista en galego. É importante dicer eso primeiro, e segundo que non dou aulas de galego.
nin en galego, porque estou en francés normalmente ou en Claro. inglés. Tampouco estou en contacto directo coas aulas directo, non estou dando aulas de galego, por tanto non estou nos liceos, non estou nas escolas, mas si formo profesorado que vai dar aulas de galego no ensino primario e en preescolar, e si a través do programa de prácticas sí que nos chega moitísima, todos os anos, coas memorias de prácticas, cheganos moitísima información da realidade da aula, sempre a través un pouco da visión do propio alumnado, e despois tamén no mestrado de profesorado, pois un pouco o mesmo. Despois, claro, están os estudos sobre, competencia e tal. Entón, eu vou falar un pouco desde ese prisma. Entón, eu supoño que os meus compañeiros de debate si teñen máis esa experiencia de AP de aula, dando aulas de galego, que a min que me vai faltar. Entón, xa me excuso de entrada. Se pode intervir eu agora a propósito do que acaba de dizer aquí Carlos. Precisamente eu quería resaltar esa faceta de que ele non sexa, digamos, como ele dixo, especialista en galego, non leccione a materia de lingua galega. Penso que máis sí que estea formando profesorado que logo pode impartir aulas de galego, penso que é especialmente relevante, non? Porque de entrada pareceme que é moi importante resaltar que un efecto negativo, non, de todo este proceso de hai 40 anos, non, de incorporación do galego ao ensino, etc., porque eu, claro, son o máis vello con moito, non, está claro, eu xa non só é que non estexa agora pois impartindo aulas no ensino medio, noutros niveis de ensino, senón é que realmente xa estou reformado como profesor, non, aínda que recentemente. Mas eu lembro os meus primeiros tempos de docente no ensino medio, onde había pois unha efervescencia reivindicativa en prol do galego, nos claustros dos centros, non, onde participaba todo o mundo. E tal vez, xa digo, un efeito negativo foi o feito de que unha vez que se foi consolidando un profesorado de lingua galega, descarregar sobre ele a responsabilidade do galego. Ben, agora, como xa hai profesorado dedicado especificamente a ensinar o galego, e tamén se entendía a defender o galego case como unha especie de profesionais da defensa do galego, e así nos ven e nos viron moitas veces o profesorado de galego, e penso que iso tivo un efeito desmotivador en xeral, non? Parece como se o resto do profesorado se desvinculase diso. Por iso é que é moi importante comprender que o galego no ensino vai estar ben, vai progredir, vai conseguir melloras se é unha tarefa colectiva, común, onde participa todo o profesorado, toda a comunidade educativa, etc. O profesorado de galego non dá moito de si, quer dizer, non vai chegar moito máis alado que do que xa chegou, quero dicir, e do que se espera dele. Xa todo o mundo presupón que o profesorado de galego vai defender o galego, e vai dar ali meetings en prol da importancia do galego, etc. E moitas veces iso non ten efeito práctico ningún, non? E é outro profesorado o que pode facer moito máis nese sentido. Certamente, o que é fundamental, a raíz do que decía Carlos, é que o novo profesorado que saia das facultades, fundamentalmente tamén da Facultade de Ciencias da Educación aquí na UDC, é que teña formación sociolingüística para poder, a partir desa base, pois, facer o labor conveniente nos centros. Filipe, tú sí que estás nun centro de ensino medio? Sí, eu nos últimos anos estou como profesor de portugués, porque a demanda do portugués ten crecido de maneira que hoxe dou clase ou a 100% ou case a 100% de portugués. Estando, por exemplo, teño un grupo de galego para completar horario, pero non necesitaría nin sequer. Parece que fallou aí a conexión. Quedou conxelado. Vamos a esperar a ver se conseguimos recuperar aí a voz de Filipe. Eu, entre que esperamos e queredes falo, quería que... Sí, Non miramos para Felipe. Sobre todo importante, o que decía
bueno, todo o que dixes era moi importante, debo dicir, pero é moi importante que sempre falamos e focamos no profesorado de galego e hai que pensar que hai profesorado que dá aulas en galego, é dicir, están as materias que se dan, especialmente con este decreto, as materias que temos, a materia de galego, de lingua e literatura, e despois todo unha chea de materias que teóricamente ao menos que se dan ou que se deben dar en galego. Entón, e aí hai como non se fala deste profesorado que ten que teóricamente moitas veces traballar en dúas linguas, porque ás veces ten que dar unhas horas en galego, outras en castelán, e outras veces xa en secundario, pois dar íntegramente estas materias en galego cando son castelán falantes habituais, non? E sen apoio de ningún tipo. Entón, focamos moito no profesorado, e sen apoio e sen conciencia mellor sociolingüística. Entón, pois, isto é importante tamén falalo, esta parte de profesorado en galego. Sí, totalmente, non? De feito, iso que comentaba Freixeiro de que ao mellor, pois eso, se delegou, como xa hai aula de galego, como xa hai a profesora de galego, fica aí todo o peso, non? Nese sentido, ao mellor sí que é útil falar de como mudou o contexto, non? Porque tú, sendo profesor de lingua estranxeira, agora esa é unha realidade se cadra en algunhas zonas, non? Non sei se os contextos son tanto rural-urbano como podíamos identificar hai unhas décadas, mas o que pasa cando hai persoas que non conseguen, que ambientalmente non están naturalizadas no galego, non? Entón, de que maneira, con que metodoloxías traballamos neses casos? Eu podo falar moito diso, que diso algo diso sei, mas é o problema. Xa primeiro, o que falaba de que o profesorado ten que ter coñecementos sociolingüísticos, o primeiro é, eu penso, non, que habería que facer un análise, cada vez un análise, non digo un análise aí, un estudo máis, a menos un análise diagnóstica do repertorio lingüístico do alumnado. Hola, Felipe, xa calo que do alumnado, que é fundamental, porque en función diso vamos ter que optar por unhas estrategias metodolóxicas ou outras e sabermos a cantidade de input que recebe o alumnado fora das aulas é fundamental. Nos, en lingua estranxeira, iso é algo que é fundamental. Normalmente acostumamos, ao menos así nos ensinan en lingua estranxeira, acostumamos a facer estas pequenas enquisas no inicio do curso, bueno, escoitas, no noso caso, escoitas música en francés, ves series en francés, tes familiares na Franza, viaxas a Franza, acostumamos a facer ese tipo de, sobre todo no nivel inicial, porque é crucial para depois decidirmos que tipo de audios, que tipo de actividades, que tipo de vocabulario teño que focar, e así. Non sei se, polo que eu recebo das memorias de prácticas, dos practicums, en galego parece que, e nas aulas en galego tampouco se fai. Filipe, benvido de volta aí, que te deixamos antes aí coa palabra. Estábamos enganchando un pouco co asunto das metodoloxías. Non sei se queres retomar un pouco o que estabas a comentar de como está a situación no ensino medio e aí tamén ao fino do que estamos a falar, non? De ver en relación aos contextos, se podemos estar a falar do galego como lingua estranxeira para algún alumnado. Sí, lingua estranxeira para boa parte do alumnado galego, lamentablemente. A ver, aquí hai dúas cuestións. Bueno, hai moitas, pero quero dicir, para comenzar, polo menos hai dúas cuestións. Unha, eu creo que o enfoque correcto non é pensar como se está ensinando a materia de lingua galega. Dicía antes Freixeiro, só con todo o profesorado, ou seja, con todo o sistema de ensino, se pode cambiar a situación de declive do galego, non? Entón, a materia de lingua galega é unha peza, pero pensar que é a peza esencial pode ser un erro de consecuencias fatais, non? Ou seja, o que temos que pensar é que papel cumpre o galego no sistema de ensino. E aí, integrar a materia de lingua galega como unha parte importante, lóxicamente, do sistema de ensino. Pero, se nós na materia de lingua galega facemos cousas maravillosas, desde o ensino infantil até primaria, secundaria, bacharelato, FP, todo, universidade, podemos non conseguir, en termos sociolingüísticos, ninguna mudanza significativa. Por qué? Como decía Carlos, hai que ver que inputs extraescolares teñen as crianzas ou os adolescentes ou a xente nova en galego, non? Entón, teríamos que falar máis do galego como lingua vehicular do que do galego como materia exclusivamente, non? O foco amplíase, non? Nese sentido.
Porque te dicías agora, é o galego unha lingua estranxeira para parte do alumnado? Eu creo que é indiscutible que sí, que asenten como unha lingua estranxeira. Non estou a falar, obviamente, de estatus legais, non? Sino de experiencias vitais. Pensemos, nas cousas que son importantes para os adolescentes, vou falar agora de entre ESO e bacharelato, porque son os que a realidade que máis coñezo, non? Para as cousas que son importantes para os adolescentes, música, televisión, cine, redes sociais, exemplos de trato entre adolescentes, non? Entre iguais, digamos, entre persoas que se recoñecen, os modelos que reciben están moito máis en inglés que en galego. O sea, un adolescente de calquera cidade, vila ou aldea galega ten máis acceso a música en inglés que en galego ou a redes sociais en inglés que en galego ou a produtos televisivos ou audiovisuais en xeral, non? Porque hoxe non é a caixa televisión, o audiovisual está moito máis espallado por todo tipo de dispositivos, non? En inglés que en galego. Xa non estou comparando con español, que é outra lingua oficial, que é outra lingua ambiental, non, é que hoxe é máis ambiental o inglés que o galego para moita da nosa xuventude, ou sexa, só aquela parte da xente nova que ten o galego como lingua familiar ten un acceso cotidiano ao galego. Os demais vai ser un acceso moi limitado, moitas veces en contexto escolar, e cuidado, porque nós estamos a falar de sistema de ensino público. Ou seja, normalmente cando pensamos en sistema de ensino, pensamos en sistema de ensino público, onde máis ou menos se respeta a legalidade. E, por tanto, as cuotas mínimas xa moi cativas que o galego ten. No sistema de ensino privado ou privado concertado non se soe respetar ni sequera eses mínimos legais. E sabemos que así a propia administración non o recoñece públicamente, pero si o recoñece informalmente. Entón, o acceso de moita parte da xente nova ao galego é moi cativo. Eu penso que cargar, xa concluo, cargar a materia de lingua galega con toda esa responsabilidade non só é injusto, é que é pouco realista e pouco práctico. Non é algo que unha soa materia poida facer, é algo que toda a sociedade teria que discutir e cambiar o sistema de ensino, ou polo menos o encaixe do galego no sistema de ensino. Pero claro, iso implica discutir o galego como lingua vehicular, iso implica discutir se debe haber inmersión lingüística en galego, que é un dos dogmas que non se permite tocar, non? Por parte do poder establecido. Iso implica pensar tamén, e aí encaixo co que dicía Carlos, se habendo diferentes perfis de alumnado, diferentes situacións sociolingüísticas, tamén pode haber diferentes abordaxes metodolóxicas, porque a inmersión lingüística non é un método, é unha panoplia de métodos, é un conxunto de estrategias que se poden adaptar a contextos diferentes, non? Eu creo que é moi difícil falar de normalizar ou de recuperar o galego, a terminoloxía tanto me ten, se non falamos de inmersión ou de estrategias de acercar, de aproximar a xuventude a usos reais do galego en contextos cos cales eles identifiquen. Que Freixeiro ou eu, que non son o máis vello, pero xa vou a camiño, Freixeiro, lle digamos aos adolescentes X ou Y, non vai ter moita importancia. Charo ou Carlos poden ser referentes máis próximos. Depende das idades, verdade? O que nos digamos non ten a mesma forza, por máis que deamos aulas de galego, por máis que teñamos uns coñecimentos e podamos ter unha autoridade e podamos ter boa relación con eles e con elas, pero non ten a mesma forza que os exemplos que reciban de adolescentes conversando en galego en Netflix ou de adolescentes conversando en galego en unha webserie que teña éxito ou de adolescentes cantando en galego en ritmos contemporáneos. Nada contra os ritmos tradicionais, non me entendades mal, pero o galego ten que estar en todo, non ser confinado ao de sempre, ao gueto, non? Porque senón, desde aí, podemos resistir, que non pode non ser unha pésima estrategia, pero non é a mellor, sería a última das estrategias, a resistencia, non? Se queremos ser terreno, temos que ser ambiciosos. Perdón, se acabei. Sí, non, refírome, como vendo un pouco a viabilidade, non sei se neste momento estamos no punto de colocar distintas liñas educativas, por exemplo, non? Como, pois, por exemplo, como pode haber no País Vasco en función da lingua, por exemplo,
pode ser unha estrategia resistencialista, se callar, non? Mas entendo que hai momentos de desesperación, hai familias, como está acontecendo na Semente, que din, mentres estou á espera, as miñas crianzas educanse en español, que facemos? A ver, son a cousiña moi rápida. Que haxa diferentes modelos non significa que haxa liñas lingüísticas diferentes. Por exemplo, ti podes optar, é un falar, é unha hipótese, ti podes optar por inmersión lingüística en galego en toda Galicia, pero con diferentes modelos de inmersión lingüística en galego, con diferentes porcentaxes e con diferentes abordaxes metodolóxicas. Se ti estás dando clase nun concello urbano onde o galego está ten unha presenza residual, Coruña ou Vigo, non? Por exemplo, o Ferrol incluso, pois poderás ter unha abordaxe na que Carlos tería moito que dicir, por exemplo, e os compañeros e compañeras del de tratar o galego como segunda lingua, vale? E non como unha lingua ambiental que para moitos dos adolescentes non é obxectivamente, non? Entón, ti non renuncias ti simplemente adaptas un modelo a diferentes realidades, ou non, ou podes facer liñas lingüísticas, pero non necesariamente unha cousa leva a outra. Era só por esclarecer. Ben, nesta cuestión que considero que é fulcral, non? Eu acho que realmente optar por liñas así contundentes, non? Unha liña en galego, outra liña en español, non é a solución ideal, quero dizer. Xa desde os inicios do que se chamou a transición política, o novo sistema chamado democrático, pois se optou aquí na Galiza por, digamos, que o ensino mantivese unha liña común onde paulatinamente se ia incorporando o galego como lingua vehicular do ensino e, por tanto, iso evitaría facer, digamos, divisións onde habería uns colexios, uns centros con ensino fundamental maioritariamente en galego, outros en español con presenza do galego como materia, etc. Esa non é a solución ideal. Antes de chegar aí, acho pois que se debe, digamos, tentar manter o que é, digamos, o galego como elemento esencial da identidade galega e como factor tamén de cohesión social. Non é, por tanto, tentar que o galego sexa a lingua vehicular do ensino maioritariamente. E aí que camiñamos, como dicían Carlos Amais Filipe, claro, que era un sistema de inmersión lingüística que eu acho que é a solución que se debería optar. Aquí tivemos, falando, digamos, en concreto, non? Tivemos un decreto, aquel decreto 124 de 2007, non? Que derivaba directamente, copiado palabra por palabra do Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega de 2004, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego, onde se marcaba un mínimo de 50% de docencia en galego e que tiña de incluir necesariamente aquelas materias máis prestixiadas, non? Dos ámbitos científico-tecnolóxicos, non? Matemática, física e química, etc. Non? Iso era un mínimo dese 50%. E logo, evidentemente, se iría modulando, como decía Filipe, pois acordo cos centros, coa situación de cada un deles, etc. Claro, esa liña permitiría ir avanzando nese sistema de inmersión e conseguir, por tanto, avanzos sustantivos. Eu son dos que opina que se aquel decreto de 2007 continuase vigorante, non tivésemos esa desgraza dun goberno lingüicida, non? Que entrou no ano 2009, que botou abaixo ese decreto e puxo ese decreto da vergoña mal chamado de plurilingüismo, pois acho que a situación do galego hoxe sería bastante diferente. Eu vivo na cidade da Coruña, como consecuencia daquel decreto, etc. Aquí na cidade da Coruña, coa fama que ten de cidade desgaleguizada, etc., pois houve algúns centros educativos, eu coñecía pola presenza de familiares ali directamente algún, onde toda a comunidade educativa solicitou un modelo de ensino en galego.
É votado favorablemente por pais e nais, por alumnado, por profesorado, etc. Ben, esa liña, claro, políticamente botouse abaixo a partir desa mudanza no electoral producida nese ano 2009 por tanto, esa liña de inmersión iniciada tímidamente naquele tempo, mas que podería avanzar, eu acho que nos debía levar cara a un modelo parecido, con todas as diferencias, porque evidentemente son muitísimo grandes, non? E a respecto do modelo catalán, mas nesta liña, non? Dun ensino en galego, fundamentalmente. Se permites, Durante ese fracaso, perante tal e así, a situación tan tremenda en que está hoxe o galego, do meu punto de vista, pois que callar, pois xa haberá que optar por outras vías, esa vía vasca, ou xa que nos vera, non? Pero os resultados que están tendo no País Vasco neste sentido, ou, digamos, cando menos podermos garantir que existan a posibilidade de que un pai ou unha nai pois exercer o seu dereito a educar o seu fillo en galego, que hoxe por hoxe non se está dando. Sí, eu quería comentar as cousas. Espera, non sei se o mellor podemos darlle voz a Carlos aproveitando... Podo esperar, pero sí que teño para falar, pero nada, fala aí, Filipe, es que estou tamén escoitando con moito interés, así que sí. Eso por comentar cousas que falou Freixero. Unha, eu daqueles anos penso que ademais do decreto que garantiu o 50% mínimo, o 124/2007, hai outra experiencia que se perdeu e que tería modificado moitísimo o panorama, que é o daquilo que se chamou galescolas. As escolas en galego desde infantil, non? Penso que o galego fose a lingua de escolarización inicial sería fundamental. E cambiaría por completo o curso do sistema educativo a partir de aí, non? Porque non podemos facer milagres a partir dunha dada altura cando xa os nenos e as nenas chegan pois con un modelo cultural e lingüístico implantado. Eu creo que sería fundamental. De acordo. E nada, escoito a Carlos. Nada, bueno, a ver. Aquí xa foron colocadas diferentes cuestións importantes. Bueno, o de infantil había que chegar aquí. A situación pareceme especialmente dramática en educación infantil. É a etapa crucial para a adquisición e aprendizaxe de linguas, non é o mesmo adquirir que aprender linguas, e o que buscamos é que sexa máis adquisición que aprendizaxe no caso do galego, non? Sobre todo cando non é lingua inicial. E aí a etapa infantil é fundamental. Está prácticamente excluído da maioría dos centros o traballo do galego. Non é que non se traballe sobre cultura galega, sí que se traballe sobre cultura galega, hai un calendario cultural nos centros que hai o Entroido, que hai o Samaín, que hai tal, pero é unha cousa absolutamente cultural, pero a lingua non se traballa a nivel competencia. E eu tamén, que veño de linguas estranxeiras, quería lembrar que podemos pedir que haxe un sistema de inmersión, podemos pedir que tal, pero se non traballamos previamente a competencia do alumnado de infantil, que iso é fundamental, pero do profesorado, a nivel de apoio. Eu conto, o profesorado de idiomas, nós temos un apoio de cursos de actualización lingüística continuado. Non só o profesorado de francés ou inglés ou o que for, senón o profesorado que dá en francés ou en inglés as materias nos programas plurilingües. Pode funcionar mellor ou peor, ese xa é outro tema, mas existe esa preocupación para que o profesorado pois faga un estaxio mellor en Canadá ou que vaya a cursos concretos da Escola de Idiomas para actualizarse ou para consolidar competencia. Isto non acontece co profesorado que ten que dar aulas en galego. Xa non falou o profesorado de galego que cadra necesitaba ou non unha actualización pedagóxica, vamos a dizer así, como mínimo. E para min a cuestión da competencia é do primeiro, empezando por infantil e vendo moito os sitios onde é lingua inicial do alumnado e onde non o é. Onde non o é, hai unha serie de metodoloxías que creo que hai que aplicar con urxencia, que tampouco son milagreiras, tampouco, pero polo menos tentar traballar. Penso, por exemplo, nas canzóns. En infantil, claro que poñen canzóns en galego, poñen canzóns que son fantásticas. Temos unha literatura infantil e, sobre todo, unha música focada nas crianzas fantástica na Galiza, de unha calidade excepcional, eu diría. Pero non focan na competencia.
para o alumnado que ten o galego como lingua segunda, despois quería ir a iso, que é lingua segunda, que é lingua estranxeira, que é lingua inicial, porque non hai unha fronteira clara entre iso, a música é fundamental, pero que haxa canzóns para traballar competencia. Aí ten que haber unha canción na que esteamos traballando os agudos. Ten que haber cancións onde traballemos o vocabulario da comida. E iso falta... Hai algo, evidentemente, pero falta moito deste tipo de material especialmente en infantil e primeiros anos de primaria e en metodoloxías moi focadas a esa etapa. Moito profesorado, teño a sensación, polo que vexo nos memorias de prácticas, non traballo galego, que poden facelo, poden dedicarlle un tempo, incluso en infantil, non está prohibido, pero o profesorado non coñece as metodoloxías que poden aplicar en infantil. Básicamente, non as coñece. Nos probamos en TFGs para integrar algunhas metodoloxías e o profesorado sempre fica sorpreso. Pero podemos facer isto? Sí, home, non é un milagre. É dicir, podese tentar, pero ao menos algo de vocabulario aprenden. Porque o problema é que despois chegan a primario e en primario ten, teóricamente, a metade das materias en galego. E non se traballou o galego a nivel competencia durante todo o infantil. O choque é brutal das familias e do alumnado. Teñen ao menos os libros os materiais de aprendizaxe, os libros de texto, están a metade en galego. Despois, claro, a xente di, que despois as familias que se poñen a traducir libros, están en contra do galego. Non, hai un problema de competencia aí que hai que ver. Ás veces non é que están en contra do galego, que tamén diso haberá, claro, e hai, sabémolo. Ás veces hai simplemente unha indefensión ante unha situación de repente que hai que integrar o galego nas aprendizaxes, e isto non o traballamos ata o 1 de setembro de primeiro de primaria. E aí, hai moito a facer infantil e que abordar. E é unha etapa crucial, eu estou de acordo, se abordase ben, que aí está a cuestión, eu creo que habería unha, penso que poderíamos comezar a ver certa luz porque é unha etapa crucial, se conseguimos afianzar certo nivel de competencia básico, xa non digo nas crianzas de familias que estarán falantes en galego. Isto téntase facer en inglés, que non é un milagre, porque en inglés tamén, eu creo que tamén hai moito falar e moito que cuestionar do que se está a facer en linguas estranxeiras, mas ao menos na administración ten claro que se ten que facer, que hai que dedicarlle unhas horas en inglés en infantil e que hai que apostar por certas metodoloxías. Estou a xa falar demais. Nas ordes, por exemplo, sobre a avaliación de inglés, danse consellos metodolóxicos ao profesorado de inglés do que pode facer nas aulas de inglés. Para galego, en infantil, non sei, e nas facultades de educación, sí, focas en la literatura, algo na competencia, pero son 4 meses, 2 anos de galego, lingua e literatura galega, 1 ano e medio, se queredes, de lingua e literatura galega para profesorado que ten que traballar, no caso de primario, a metade como mínimo do seu horario en galego, e a maioría son castelanfalantes, como di Felipe, e nos facemos enquisas cada ano, a maioría do noso alumnado na Facultade de Educación non ten contacto co galego prácticamente de nada. Só na facultade, cando lle falan galego, ou nos centros de ensino. E van ter que traballar en galego. Máis de 5 minutos falando en galego son incapaces. Entón, podemos pedir sistemas de inversión, que sexa, pero sen a competencia, sen traballar competencia, formación de adultos a nivel internet. Non hai Duolingo en galego. Non nos preocupamos ni siquiera que unha cousa parece unha parvada, pero non hai no en catalán, non hai en galego. Bueno, como di outro, eu aí o deixo, xa falei demais. Vou recoller un comentario, un par de comentarios anónimos que chegaron. Un di, pode ser que aínda así, por eses inputs que mencionan o galego, a pesar de ser máis coñecido e empregado no ensino fora das aulas, continúa a ser unha lingua allea á xuventude? E explica no segundo comentario, é dicer que a pesar de mellorar o coñecimento do galego, por eses inputs externos a xuventude siga sin empregalo máis alá do mundo académico, por así decirlo. Entendo que hai efectivamente unha cuestión que é esa competencia e que pode ficar un uso restrito, mas depois tamén acontece cando nin siquiera hai esa competencia, non? Que é o que estamos a colocar agora. Apetecíame traer para esa competencia e mesmo para a questón da calidade de lingüística o portugués. Non sei
que papel pode ter o portugués aquí? Como nos pode axudar? Non sei se o vedes como, pois, eso, dentro da propia materia, como que pode se usufruir diso dentro da propia materia de galego, dentro de outras, como materiais externos. Ben, se queredes, comezo eu dicindo aquí alguna idea, non? Eu parto do que é un tópico xeral, non? Dice que o portugués é unha vantaxe para o galego. O galego ten a fortuna, a min teñen dito persoas vascas e catalás que traballaban hai anos comigo pois, en cuestións de defensa de linguas minorizadas de Europa, etc. Dicían que só te tendes na Galiza de terdes esa relación co portugués, ese vínculo co portugués, etc. Ben, pois, a cuestión é aproveitar iso, tirar diso todo o rendemento que se poida tirar. Por tanto, esa vantaxe debemos aproveitala. Canto máis portugués teñamos no ensino, canto máis presenza haxa do portugués, máis vai reforzar o propio galego, non? Agora, nas aulas de galego, para min, o portugués debe ser unha ferramenta moi útil, por un lado, para romper vellos preconceitos sobre a falta de utilidade do galego, sobre, a súa inadaptación ao mundo moderno, etc. E tamén, por outro lado, para a melloría da propia calidade da lingua galega, non? O portugués debe ser unha ferramenta, cando menos, para esos dous elementos. Prestixiar a lingua, tentando combater eses preconceptos da súa falta de utilidade, etc. E, por outro lado, digamos, unha ferramenta tamén para mellorar a propia cualidade da lingua galega. Canto máis en contacto estea o noso alumnado co portugués, iso mellor o pode aproveitar tamén para o galego. Se agora o portugués debe facer parte das aulas de lingua galega ou como materia a parte, digamos, digamos que me apuntaría as dúas solucións, non? Por un lado, dentro da materia de lingua galega, acho que o portugués pode, é conveniente que teña unha presenza relevante que podría ir na liña de que nos temarios houvese algúns temas referidos precisamente ao portugués, pois, por exemplo, variedade, o galego no mundo, ou variedades de galego que se falan no mundo, ou trazos comuns singulares do galego e trazos singulares de outras variedades. Podría haber uns temas específicos sobre o portugués, onde se introducisen contidos de portugués e o alumnado se habituase tamén a ler, manexar, traballar con textos en portugués, confrontando as grafías, etc., etc. E tamén podría ser que en cada un dos temas que desenvolven. Claro, eu agora xa levo moito tempo afastado, que eu tamén fui un profesor de ensino básico e de ensino medio, non? Mas disto hai moitos anos. Mas en cada un dos temas podería haber, deixar unha parte máis ou menos pequena para introducir, digamos, en cada tema, digamos, unha vinculación co mundo lusófono, non? É dicir, calquera desas dúas vías, penso que o portugués debía ter presenza dentro das aulas de lingua galega, e iso, para mí, non debería tampouco impedir que exista portugués como lingua estranxeira, é dicir, que se potencie todo o que se poida a súa presenza nos centros. Penso que, como dixen, canto máis portugués, máis beneficiado sai o galego. Filipe, tú desde experiencia concreta e dando as aulas das dúas materias, como ves? Pois, a ver, eu agora son profesor de portugués, entón vou falar da minha experiencia de profesor de portugués, pero non vou falar das aulas, vou falar dunha actividade extraescolar. Hai un mes, un pouco máis, 5 semanas, fixemos unha excursión a Lisboa, realmente non foi só a Lisboa, pero o básico foi Lisboa, dunha semana, con alumnado de cuarto de ESO e primeiro de bacharelato.
A maior parte do alumnado era estudante de portugués, pero había xente que non era estudante de portugués, simplemente tiña o galego como ferramenta para comunicarse en Lisboa coas persoas. Todos os alumnos e todas as alumnas eran unánimes no final. Nunca falaran tanto galego. Ou seja, ir a un ambiente de lingua portuguesa fai que nós, galegos e galegas, utilicemos o galego. Eu vivo en Portugal na fronteira con Galiza. Paso a fronteira todos os días. E agora mesmo estou falando desde Valença, traballo en Tomiño, non? A menos de 15 minutos en coche. Entón, eu ás veces brinco coa miña muller, que é portuguesa, con como somos os galegos coa lingua. Porque eu defino o galego así familiarmente entre nós, e hoxe vou facelo fora do ámbito familiar, como o galego é a lingua que os galegos utilizan para comunicarse cos portugueses. Porque cando miña muller máis eu estamos en Tui, ou no Porriño, ou na Guarda, en calquera lado do río, do lado galego, se eu estou falando con miña muller, me falan en galego. Se eu lle respondo en galego, automáticamente a maior parte das persoas cambia para castelán. Porque eu xa non son un portugués con quen se debe falar galego por educación. Son un galego que ben entendo español, que se vire, non? Son reflexións que non teñen moito que ver coas aulas, pero que teñen que ver coa vivencia real, non? En canto á pregunta, intentando sintetizar, eu estou moi de acordo co que dixo Freixeiro, por tanto non vou repetir. Vou subliñar só algunhas cousas que a mí me parece que son importantes, vale? O portugués é unha lingua internacional, iso non ten dúbida. É verdade que é unha lingua internacional que non ten a política de Estado detrás, que teñen outras linguas internacionais como o francés ou o español, que sen ser máis importantes a nivel global, porque importantes de verdade, hoxe, está o inglés por riba de todas e probablemente o chinés como lingua emerxente incontornable, pero sen ser máis importantes a nivel global, ou incluso o alemán, teñen máis política de Estado. Pero mesmo así unha lingua internacional, é indubidable. É unha das poucas linguas internacionais, junto co inglés e co francés, que son oficiais en todos os continentes, non? Contando Asia-Pacífico como un só continente, non? Descontando a Antártida, lóxicamente. Entón, ten unha dimensión internacional moi forte e toda a xente en Galicia é consciente diso, da dimensión internacional do portugués. Exactamente por iso eu creo que o portugués se pode facer moito ben ao galego. No sentido de que se deixe de percibir o galego como unha lingua só da aldea, de que non vale fora daqui, de que investir no galego é unha perda de tempo. E isto non é unha parvada, unha cousa que pensan moitas familias. A quen se lle preguntas hoxe máis galego ou máis inglés na escola, eu teño medo dos resultados das respostas. Entendes o que quero dicir, verdade? Entón, non hai por que escoller. Nós o que temos que dicirlle á sociedade galega, ás familias, é imos sumar. O galego é unha lingua internacional para sumar as outras linguas internacionais que os teus fillos e as túas fillas xa coñecen ou están en proceso de adquirir. Entón, é unha perda irreparable que renunciemos ao galego como lingua internacional que é. Claro, necesitamos o portugués para ter esa dimensión de lingua internacional. A mí importame pouco como se fagan as cousas no papel, no doga, etc. A mí o que me importa é que se transmitan criterios, principios, digamos. Galego como lingua internacional, tanto me ten as roupaxes que se lle poñan. É posible que durante un tempo podamos dicir o galego lingua internacional e sigamos coa mesma ortografía que temos hoxe oficial. Iso non é o máis substancial. Se iso deixa de ser coherente nun dado momento, a propia sociedade, deixa de ser coherente para unha maioría social, para mí xa iso de ser hai tempo, pero se deixa de ser coherente para unha maioría social, as propias circunstancias forzarán que digamos, pois ben, se é unha lingua internacional e xa o temos ben clariño, imos transitar para outros modelos de práctica escrita, por exemplo, non? Iso é secundario, non? O importante é que se perciba como lingua internacional. Eu creo que o portugués pode facer moito ben nese sentido. Sobre o portugués como lingua estranxeira, xa acabo. A ver, que o portugués xa unha lingua estranxeira é un rótulo. O rótulo é lingua estranxeira igual que o francés ou que o inglés, pero é evidente para calquera persoa que o portugués non é exactamente igual que o inglés ou o francés nas clases. Eu chego a miña primeira clase en primeiro da ESO con alumnado que nunca estudou portugués e dou toda a clase en portugués. Se eu fose profesor de inglés ou de francés non podería permitirme ese luxo. Moitas veces incluso con alumnado que xa tivo contacto previamente coa lingua.
Por tanto, unha lingua estranxeira non é, pero que o rótulo sexa lingua estranxeira non significa que a realidade das clases nin a visión do profesorado que damos portugués sexa o de unha lingua estranxeira. Entendedes o que quero dicir? Non? Eu creo que é unha falsa dicotomía. O portugués debe estar integrado no galego ou ser unha lingua estranxeira. Que teña o estatus administrativo en lingua estranxeira, que teña ese rótulo, non significa que o que facemos dentro das clases sexa unha lingua estranxeira. Aínda que nós quixésemos facelo como profesionais do ensino por ideoloxía ou que fose, estaríamos imposibilitados. Porque non podemos a falantes que teñen coñecemento do galego, aínda que sexa pasivo, no peor dos casos, non podemos exixirles que o portugués sexa unha lingua estranxeira. Non? Eu quería engadir que estamos falando moito na aula de galego de novo e a materia de portugués, no? Que isto xa é máis ensino secundario, aínda que exista a posibilidade de que os centros de primario, eu lembro, como materia de libre configuración, escollan portugués. Non sei, bueno, non sei cantas vagas saen para primario de portugués, creo que non, pero de francés saen e hai centros que en primario dan francés como lingua estranxeira con este estatus. Só lembrar, apenas lembrar isto por se for de interese. Outra cosa importante, de novo volto para as materias en galego. As materias en galego, estou a falar de naturais, sociais, música, hai moitísimos conteúdos materiais que temos que integrar da lusofonía. Isto xa é un traballo que xa leva preocupada a Gal, que son socia Gal, veño aquí tamén a falar da casa, pero, bueno, é certo que desde infantil podemos incluir vídeos, audios, contos, audios fundamental, normalizar o audio, a escoita en diferentes variedades, insisto, diferentes variedades de portugués. Iso é fundamental, xa se pode facer, non estou falando xa da aula de galego e aula de portugués. Normalizar, por un texto para falar da fotosíntese, por un texto con toda naturalidade e sen cuestionarnos máis nada, porque o alumnado non o vai cuestionar moito, xa vos lo digo, en primario. Temos a experiencia tamén na Gal, do OPS primario, nos primeiros cursos, onde se transitaba moito facilmente con as pouquiñas actividades dunha grafía para outra e era unha unidade sobre as profesións, non era sobre a lingua, nin sobre a lusofonía, era simplemente que profesión queres escoller de cando fores maior, cando fores adulto ou adulta. E vamos, super motivados, era como un xogo, depende de como se formule, e asumían iso, pois nada, transitábase de grafía sen moito problema. E eu creo que nas aulas en galego é fundamental, aparte de adoptar, eu creo que unha estrategia máis aicle, desde logo, a nivel de conteúdos e de recursos, a lusofonía o máximo, desde logo. Para alén de que se necesita, por suposto, recursos en galego, voltando ao galego tamén, de falantes nativos e nativas. Isto é importante, por suposto, aquí isto é polémico, que vou dizer. Os neofalantes son necesarios e necesarias e eu creo que se non son xa, serán a maioría dos falantes en breve de galego na Galiza. Mas para a formación, claro, veño de lingua estranxeira, entón, nos audios, sobre todo para as crianzas, estou a pensar sobre todo un proxecto que hai en Spotify de Contos na Lareira, por exemplo, do Colexio da Baña, que contan nenos galego falantes, contan contos en galego, que poden escoitar nenos castelán falantes. É fundamental que escoiten nenos galego falantes a contar contos en vídeos. Ese input é fundamental de falantes nativos coa súa fonética, non? Iso pareceme fundamental. E aí a lusofonía tamén pode axudar moitísimo, porque aí tamén estamos falando de prácticas nativas de linguas, sen degostar a práctica de neofalante, que é esencial e fundamental. Pero aí nas aulas de galego fundamental, xa repito e resumo, material da lusofonía e material elaborado por falantes nativos e nativas de Galiza, sí. De feito, penso que mesmo, digamos que a pesar de que haxa así como
unha perspectiva, non, a unha legislación pois máis proteccionista que poida parar esta desgaletización, se callar coa propia legislación actual, entendendo que se escollese, por exemplo, como lingua estranxeira primeira o portugués, podría ser ese 30, non? E outro 30 que se garantise de galego, e entón aí xa teríamos un 60. Non? Aí quería que me esquecía eso, xa paro, pero é certo que hai unha oportunidade aí, que xa hai algún centro que xa está a tentar isto, e da mesma maneira que se pede ou que se solicita un programa plurilingüe, se chama centro plurilingüe con francés ou con inglés, podese facer con portugués perfectamente. É dicir, isto hai uns requisitos que tampouco, bueno, que hai que pasar, pero tampouco é unha cousa super exigente, tamén debo dicer, tal vez debería ser máis. É unha maneira de reforzar moitísimo, está claro, as horas en galego, porque, ao fin de contas, claro, estamos aquí porque pensamos tamén que é galego, na realidade. Entón, é unha estrategia que está aí, e que se pode, que debería ser usada e aplicada. Se non é en todos os anos, ao menos nun ou 2 anos, ao longo de secundario ou no propio primario, eu penso que sería interesante. Non só está aí, senón que está aberta agora. Están abrindo agora precisamente as peticións para seccións bilingües, centros plurilingües, etc. E aí tamén Carlos falaba da GAL, se hai persoas que nos asistan, que son profesores, profesoras e queren implantar, poden falar coa DPG, con docentes de portugués de Galiza, porque teremos moitísimo gusto en axudar, asesorar, é fácil. Con vontade de facelo, é fácil e conseguise, vale? Eu insistindo en alguna cousa que dicía Carlos de maneira moi rápida, eu creo que é fundamental os inputs de iguais. Tanto ten que sexan iguais nativos galegos ou que sean iguais nativos brasileiros, angolanas ou portuguesas, non? Pero que sean percibidos como iguais, non? Iso é fundamental, non? E sí, estou absolutamente de acordo que esa é unha das liñas que debemos seguir. Falábamos no comezo e creo que imos pechando asuntos, non? Imos chegando a acordos, a estruturas circulares que nos reafirman aquilo que dicíamos inicialmente, non? Aí, se me permites apuntar redundar alguna idea, eu acho que o grande problema para o galego é, en fin, a españolización xeral que se dá na sociedade galega en todos os ámbitos e que repercute na propia españolización do galego. O galego está nun proceso de deriva interna, de españolización progresiva que o leva cara a disolución no español. O portugués pode e debe ser esa barreira que axude a frear esa deriva para o español. E tamén, ollando así, dunha maneira ampla, isto debería afectar a todo o ámbito do ensino, non só a materia de lingua galega. En fin, todo o profesorado en todas as materias se debía de perder esa ollada única cara ao español, cara á hispanidade, e abrir ese foco, non? E sobre todo nese foco meter o mundo da lusofonía co que temos tanta relación. Por tanto, non debería ser nada extraño que en todas as outras materias, alén da lingua galega, pois houvese referencias ao portugués, ao mundo lusófono, por exemplo, en aulas de música, pois que haxe referentes músicos brasileiros, portugueses, de onde for, non? En outras materias, como en historia, na arte, na literatura, porque sempre temos que tomar como referentes o mundo hispano, non? E non outros referentes que nos deben ser tamén próximos. Non quere dicir que fechemos as portas, ou pechemos portas a ningún lado, non, senón que abramos a Galiza, as aulas as nosas aulas en xeral, o mundo,
polo cal se estendeu a nosa lingua, non? Porque ao final é o galego o que se estendeu polo mundo e todas esas falas son falas de orixe no galego. Pois ese ten que ser un mundo fundamental tamén para o ensino do galego. E aí todo o profesorado non só de lingua galega debería tamén procurar referentes e nos materiais que se utilizan no ensino, esos vídeos, filmes, diálogos, sketches, que se... Pois, procuralos tamén nese ámbito lusófono, mesmo referencias bibliográficas, libros de consulta, leituras, etc. Aí nese mundo, iso penso que sería realmente avanzar dunha maneira moito máis firme e decidida. Eu quería continuar con isto. É fundamental integrar esta cuestión da lusofonía a nivel integral. Desculpa que repito o verbo. Mesmo nas aulas de lingua estranxeira, nos, cando damos aulas de lingua estranxeira, a miña experiencia na facultade, pero sei do outro profesorado, revisamos vocabulario, e cando revisamos o vocabulario, se eu digo, por exemplo, como dicimos, non sei, petit déjeuner, no? Como dicides vos en castelán? Dices así, pois desayuno. E como dicides en galego? Pois moitas veces non o saben, porque nivel A1, isto é unha palabra nivel A1. Sempre lles lembrade que nivel A1 e que destas quedaravos en galego, isto é nivel A1, revisade este vocabulario e tal. Como dicimos en Galiza? Pois almorzo, vale. E como se di en Portugal? Ni siquiera digo que en portugués, como dicimos en Portugal? Se des a Portugal, como, cuidado que hai entra moi naturalmente, non hai ningún problema, mesmo en aulas de lingua estranxeira, porque sí que estamos sempre contrastando o vocabulario, contrastando linguas, que se contraste tamén as diferentes variedades do galego. E apenas máis unha cousa, hai un problema incluso coa voume aquí agora a falar do castelán, pero incluso nas aulas de castelán hai un unilingüismo terrible. É dicir, fálase de el castellano, é unha lingua internacional, se habla tal, pero absolutamente non se fan escoitas nin contacto con outras variedades de castelán nas aulas de castelán. E vemos alumnado, eu teño alumnado que se nega a ver produtos audiovisuais dobrados que non sexa unha variedade en español ou que ten problemas para consumir produtos que non estean exactamente no estándar de España. Estamos nun risco de unilingüismo, de un falso discurso de sí o español lingua internacional, pero na realidade o que queremos en español, é dicir, o que sería en Francia unilingüismo. E iso tamén vale para o galego, pero tamén eu chamaría atención sobre o propio castelán, que estamos perdendo, xa que o temos, xa que, é dicir, estamos perdendo cada vez máis, eu creo, esta visión internacional. Sí que se ve na literatura, eu creo, sí, en un momento, pero a nivel lingua e a nivel intercultural, eu creo que non se está a traballar como se debería, eu creo. Obrigada, Carlos. Vou recoller por aquí así algúns saúdos que chegaron polos comentarios. Está o Carlos Callón, que dá os parabéns polo debate, moi necesario. E a Carmen Saborido tamén acompaña a proposta da DPX. Lembra, temos uns vídeos ótimos para aprender como é que podes levar o portugués ao teu centro. E Fis Pousa, que comentas que moramos na Raia, non podemos dicer que eu falo unha lingua estranxeira cos portugueses. O nivel da lingua aquí é máis próximo ao portugués para ter a oportunidade de ouvir e falar. Non sei se algún de vos quedastes así con alguna ponta da lingua para complementar. A verdade é que eu penso que saíron moitísimas cousas. Anotei así como ideas chaves que eu penso que fostedes moi sintéticos, moito obrigada, e ademais non así como que foi fluindo as palabras entre vos. Por máis o foco no infantil, porque moitas veces estamos sempre co secundario e o infantil como que era unha chave. E 2, por o foco no profesorado que non é de galego, non? Xusto nas materias outras que se teñen que impartir en galego e aí traer todos eses materiais da lusofonía, non? Porque cantas veces, eu mesmo na experiencia de alumna teño recibido materiais originariamente en portugués traducidos para o castellano, non? Por profesorado de X materias, pois por esa hispanofonía que parece que ten que filtralo todo para chegar a nós. E así, en resumo, pois iso, aproveitar o portugués e pelexar e defender o galego. Son xusto horas 9, queredes comentarvos algo máis? Eu apenas lembrar tamén que traballar a competencia é fundamental. É dicir, hai dúas cousas, as actitudes, por un lado,
e a competencia no profesorado que non é de galego, porque por moito que lle pidamos, quero que tes que dar as aulas en galego, pero senón es quen de falar máis de 5 minutos seguido en galego, é que é normal, é dicir, é lógico que se paren e que se neguen ou que teñan actitudes que creen bloqueos, incluso cognitivos, é dicir, que parece grave o que digo, pero é así. Entón, a competencia e fomentar a autoaprendizaxe, ferramentas de autoaprendizaxe, cando o profesorado necesita en algún momento reforzar algún punto de lingua, é importante. E tamén formación pedagóxica. Eu, para concluir, se me permites tamén, eu quería apuntar tamén unha idea. Non quería dicir, a sociedade galega está virando as costas ao idioma e necesitamos un proceso de regaleguización, e iso pois implica compromiso, vontade colectiva e, por tanto, tamén mudanzas, inclusive mudanzas no político. Quer dizer, a deriva pola que vai actualmente o galego, pois eu vexo a moi negativa, son todos os inquéritos, os estudos demoscópicos que nos saen, en fin, estamos nunha perda enorme, non, de falantes, unha sangría auténtica de falantes, e iso hai que revertelo, pois mediante un proceso de reconcienciación, regaleguización, e, por tanto, isto tamén exixe o noso compromiso non só do profesorado de galego, que penso que maioritariamente o ten, mas de todo o profesorado, da sociedade no seu conxunto. Toda a xente somos necesarios e necesarias. Obrigada. Filipe, queres tú apuntar algunha outra cousa? Sí, o debate estaba tan interesante que chegou un momento en que collín un papel para ir anotando algunhas cousiñas así e algunhas ideas, algúns eslogans, non sei como dicir. Entón, vou facer o resumo, non? Crise de falantes, da que falaba agora Freixeiro. Eu creo que esa crise galopante de falantes e eses datos chocantes que temos tido nos últimos anos son unha oportunidade, teñen que ser unha oportunidade, porque ademais de unha tragedia non podemos simplemente lamentarnos. Deben ser unha oportunidade de dicir á sociedade: queremos realmente que o galego se extinga? Queremos realmente perder esta ferramenta de comunicación que non son un sinal de identidade, sino que ademais é tamén unha lingua internacional? E eu estou seguro de que se hai desde as institucións esa chamada de atención, a resposta masiva á sociedade galega vai ser non queremos esa perda. Pero para iso temos que facelo. E o que ten habido até agora é unha certa anestesia social. Por parte das institucións, pero creo que tamén por parte dos agentes sociais, probablemente porque non temos unha estrategia clara ninguén neste país do que facer diante desta realidade. Vale? 2. Inmersión. En algún momento imos ter que discutir a inmersión lingüística. Xa sabemos que ao poder político hoxe constituído lle resulta un debate incómodo. Pero é imposible falar da recuperación de falantes, de calquera proceso de regalización, como chamaba Freixeiro, con calquera outra etiqueta que queramos poñer, se non falamos de modelos de inmersión. Pódese discutir que modelo de inmersión, que estrategias, etcétera, etcétera. Pero hai que quitarlle a lousa da prohibición a esa palabra. Ou inventar outra que diga a mesma cousa. Pero é necesario que o galego sexa a lingua vehicular alén da materia. Creo que niso houve un consenso absoluto. 3. Competencia. E xunto coa competencia, eu diría 3', liberdade de elección. Falaba antes Freixeiro nun determinado momento de que as familias que queren o ensino infantil en galego están privadas desa liberdade de elección. Eu diría, non só as do infantil, as familias que queren o ensino en galego como lingua vehicular normal están privadas desa liberdade de elección. Hai algunhas bandeiras que se voltaron contra o galego e que das cales creo que sería moi conveniente que nos apropiásemos. Porque xa pasaron anos e a situación é diferente da inicial. Por exemplo, a liberdade de elección. Para que haxa liberdade de elección no uso da lingua ten que haber competencia. E aquí encaixo co que dicía Carlos. Ten que haber competencia de todos os falantes, de todas as falantes. Non só do alumnado, sino tamén do profesorado. Como unha persoa vai ter liberdade de elección se só ten competencia en español? Isto non ten sentido. E como un sistema de ensino pode dicir que está fomentando e respetando a liberdade de elección das familias cando as familias que desexan unha formación co galego como lingua vehicular están impedidas de facelo ou están abocadas a facelo a través de modelos privados que por agora son minoritarios como os das escolas semente.
E 4, todo o que se queira facer, pódese facer. Pode levar algún tempo, é verdade. Dicía Carlos, sei que hai dificultades, por exemplo, este xa é o último punto, vale? Hai dificultades coa formación do profesorado, por suposto, e vai seguir habendo, pero se a Xunta, se hai un consenso social, e a Xunta, nas mans de quen sexa, isto é absolutamente secundario, incorpora ese consenso social, ten unha ferramenta fantástica que son as ofertas públicas de emprego, o que habitualmente chamamos oposicións. Se ti decides que vai haber, pois non sei, o galego como lingua vehicular en tais materias, pois creas as prazas con un determinado perfil e as persoas van a ese perfil e van a formarse para ese perfil. Se ti decides que o portugués vai ter un papel máis central no sistema de ensino do que ten hoxe, que é periférico e é por vontade, por esforzo individual de persoas, pero sen un impulso institucional, entón vai haber persoas que se forman para ese perfil de profesionais do portugués ou co portugués como lingua vehicular para outras materias. Entón, todo o que se queira facer en uns poucos anos se modifica. O que fai falta é vontade social e vontade política. E aí concluo, pois, dándolle a razón, como non podía ser de outro xeito, aos meus compañeros de debate, pero especificamente neste caso, Freixero, que falaba, é necesario un compromiso político, sí, un compromiso político no sentido máis nobre da palabra, un compromiso social de acción, de mudar esta realidade, un compromiso cívico para mudar esta realidade que nos incomoda e que incomoda a moitas persoas, estou seguro que son falantes habituais de español, pero que non queren a desaparición do galego. Imos aproveitar o portugués, que era outro foco, para fortalecer o galego, pero imos, sobre todo, promover ese proceso socialmente de tomada de conciencia que obrigue os axentes sociais a crearen estrategias e os poderes institucionais a apropiarse desas estrategias no nome do conxunto da sociedade para reverter este rumbo que levamos. Esa é a miña proposta, o meu resumo, digamos. Obrigada, Filipe. Fixeches aí unha cousa redondiña que penso que quedaron aí a maioría das chaves. Non sei se o resto llevedes algo. Eu lembrei agora, de cando falabas, en relación tamén ao peso que debería ter a competencia, non? A focarmos, a darmos importancia aí, a relación do portugués coa cualidade lingüística, non? Coa corrección lingüística, que tamén é outra das chaves, porque boa parte da desaparición da lingua, coa proximidade co castellano, ven aí por esa disolución, non? Non sei se aquí poderíades tamén colocar algunha clave en relación para últimas palabras para os compañeiros. A ver, a min preocúpame a calidade da lingua, pero preocúpame secundariamente, porque máis que a disolución, preocúpame a sustitución. Ou seja, a perda do galego e a súa sustitución polo español, moito máis que a dialectalización do galego, que en todo caso será un paso no proceso de sustitución. Entendedes o que quero dicir, non? Entón, o portugués, benvido sexa, ainda que cuidado, o portugués non é sempre un modelo face ao castellano, ás veces tamén hai castellanismos no portugués, vale? A historia do portugués é complexa na súa relación co castellano. Pero, en xeral, é un modelo de corrección, un modelo de recuperación de forma, xa o ten sido, na norma actual, o ten sido moito léxico, se ten recuperado por esa vía, non? Senón non teríamos orzamentos e, non sei, concellos e poréns e todo este tipo de cousas, e non tanto. Pero penso que non é o fundamental, que debemos investir primeiro na competencia, na capacitación das persoas, a medida que esa política vaya gañando peso, se chegamos a ese punto, naturalmente a cualidade da lingua subirá, aínda que sexa moitas veces unha cualidade da lingua de neofalantes, como dicía Carlos antes, porque a nosa situación é a que é, temos que recuperar, non só manter, sino recuperar. Vai. Eu veño insistindo, non? Desde hai xa bastante tempo na necesidade de mellorar a calidade da lingua. Evidentemente, o galego vai perdendo falantes a un ritmo acelerado e esa é unha vía para a sustitución lingüística, mas tamén o galego está inmerso pois, nese proceso de españolización, desas interferencias que penetran en todos os ámbitos da lingua, pois, antes era no léxico, mas agora xa temos na sintaxe, temos na pragmática, en todos os ámbitos. Por tanto, eu acho que non debemos descuidar traballar coa calidade da lingua. Evidentemente, desde
tácticas, estrategias que sexan aptas e que sirvan para aproveitar todos os recursos que ten o galego. Non podemos estigmatizar os paleofalantes, os falantes tradicionais que teñen moitos castelanismos, nem podemos tampouco estigmatizar os neofalantes. Hai que aproveitar todo, hai que louvar todo o bon que hai nos neofalantes, que son o futuro da lingua. O galego sen neofalantes non vai existir. Tamén dos falantes tradicionais, aínda que teñen moitos castelanismos. Mas temos que ir marcando unha dirección dun galego auténtico, dun galego descastelanizado, e, por tanto, un galego que recupere todos eses trazos léxicos e morfosintácticos que lle son propios e que nos teñen que ir afastando do español e reintegrando no ámbito do portugués. Ese galego tamén converxente co portugués dentro do posible, tendo en conta tamén o que dicía Felipe, etc. Mas eu si penso que, claro, teñamos en conta, levamos alrededor de 40 anos de proceso de normalización lingüística, de incorporación do galego ou de presenza do galego no ámbito educativo. Xa todo o mundo estudou moitísima parte da populación galega non estudou galego nos centros de ensino. Acho que agora xa temos que dar un paso tamén máis alá na procura dun galego máis auténtico, de maior calidade, xa digo, fixando como horizonte, sen estigmatizar ningún outro modelo, tentando incorporar todos, sumar, como decían tamén os meus compañeros noutros momentos. Mas eu continuo a insistir, claro, na importancia que ten agora traballarmos tamén cunha lingua cada vez máis auténtica, de maior calidade, que será tamén unha maneira de prestixiala. Vai ser moi difícil que un galego acastrapado, un castrapo, poida adquirir prestixio. Entón, tamén por esa vía é unha fórmula acho eu, de prestixiar a lingua. Eu si quería insistir nisto, que estamos a falar sempre preocupados o galego nas áreas castelán-falantes, eu xa falo de áreas castelán-falantes, pero nos centros de predominio de castelán, e non podemos esquecer que tamén hai que repensar, eu creo, o ensino do galego onde é lingua nativa, onde é lingua materna. Eu prefiro falar de lingua primeira, lingua nativa. Onde se falan unhas variedades, chamanlle paleofalantes, eu prefiro falar de etnofalante, porque moitos son moi novos, pero bueno, onde hai, sí, estas interferencias, e onde non hai a competencia para cambiar de rexistro. É dicir, non se traballa cambiar de rexistro. E onde, ademais, un acaba desenvolvendo un sentimento negativo, e aparte que eu digo os estudos sociolingüísticos moito, saberedelo ben vós, cara a norma, non? A norma, porque eu falo castrapo e a norma é unha cousa lle a min e está inventada e o meu é o auténtico. Por tanto, non podemos traballar o galego culto, o galego estándar, sen valorar, sen pôr en valor o que as propias variedades interferidas ou o que for dos galegofalantes e as galegofalantes nativas. Hai que estar sempre comparando unha norma coa outra, actividades por un texto en galego estándar un ou outro, dicir, ti como dirías na túa lingua, ou un texto de escribe ti algo, como dis ti, e como terías que pôr se tiveses que ir a tal sitio en tal contexto formal, poderías falarlo así ou terías que cambiar? Que cambiarías? Dicir, actividades deste tipo, hai varias investigacións sobre isto noutras realidades lingüísticas. Eu creo que non estaría de máis tentalo tamén no castelán, porque hai problemas tamén co castelán este sentido, incluso nas zonas monolingües, de que non se está traballando ben a lingua estándar ao lado e sempre, digamos, en contraste coa lingua habitual, e ser conscientes de que as dúas son necesarias e que non saber usar unha ou a outra en certos contextos podete pôr fora de lugar. E iso é fundamental. E xa.
Que bon, traer esta chave dos rexistros, porque moitas veces, efectivamente, hai como esa identificación, non? Do galego apenas con ese rexistro e aí tamén hai unha incapacidade. Recibimos outra mensaxe máis de Adelino que di interesante o que estáis a comentar. Pensáis que é posible traballar na normalización da lingua con tantos obstáculos por parte do poder político? Aquí abre outro meu jogo, Adelino, de última hora. A ver, posible pero moito máis complicado tamén. É obvio que cando o poder político utiliza todos os instrumentos que ten un Estado ou unha comunidade autónoma que, digamos que ten un aparello paraestatal, non? Facilita moitas cousas, non? E cando ese poder político é, no mellor dos casos, indiferente e deixa que a invisible mando o mercado das linguas decida o futuro, é moito máis complicado traballar na normalización. Pero sí, eu creo que debemos intentar sensibilizar todos os actores políticos e todos os actores sociais de que isto debe traspasar fronteiras. Aquilo que dicíamos antes, de os datos son tan alarmantes que xa non podemos resignarnos, non? Ou tomamos iniciativas agora ou vai ser demasiado tarde. Eu creo que a inmensa maior parte dos actores políticos non van querer esa responsabilidade, non van querer pasar a historia como os exterminadores do galego, independentemente de que haxa diferenzas de criterio, de opinión, de como se debe facer. Pero se chegamos aos consensos mínimos da necesidade de reverter o rumo actual, eu creo que esa sería unha grande conquista, un grande logro, no bo sentido, para construir un outro futuro. Eu aquí quería apuntar dunha maneira moi clara, non? Acho que un dos problemas que ten, un dos problemas máis graves que ten o galego hoxe é ter un goberno galego hostil ao galego. Eu teño que dicilo así. Houbo, mesmo en épocas de Manuel Fraga como presidente da Xunta, cando se elaborou o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega en 2004, houve unha vontade de consenso, e houve un consenso social grande que chegou até aquel decreto do ano 2007, ou até a véspera, o día anterior a ese decreto, porque até o día anterior, até o Partido Popular estaba de acordo nese decreto. Esa liña de consenso para min era fundamental. Se tivésemos continuado por esa vía de consenso hoxe, acho que sería moi diferente a situación do galego. Que pasou entón? Pois que por intereses exclusivamente electorais, porque veu algún gurú aí da política, de gañar eleccións, e dixo, pois hai aquí un tema da lingua do que lle podemos sacar tallada, e converteu o galego nunha ferramenta de disputa electoral que lle fixo moito dano ao galego e rompeu ese consenso. Se queremos normalizar o galego, como decía a pregunta, e penso que sí, é posible, mas necesitamos recuperar ese consenso. E se non conseguísemos recuperar ese consenso, eu digo tamén reiteradamente, necesitamos conseguir un goberno galego que non sexa contrario ao galego ou que non estea disposto a utilizar o galego como ferramenta electoral e que realmente teña unha querenza polo idioma, non? Penso que nestes momentos, sen un goberno galego que minimamente aposte no futuro do galego, a situación vai ser moito difícil, mas iso está nas nosas mans. Felizmente, pois temos procesos electorais cada 4 anos e outros procesos máis que tamén son importantes para o futuro da lingua, porque tanto a nivel de concellos como de deputacións, da comunidade autónoma, etc., se pode facer moito en prol do galego se hai vontade naquelas persoas que dirixen estas institucións. Mas todo iso depende da vontade da xente, por tanto, somos nós, todos e todas nós, os que finalmente imos decidir se o galego sobrevive ou se o galego morre. Eu apenas, sobre isto, eu sí que penso que non é que teñamos, sí que penso que hai certas partes da sociedade galega que son hostís ao galego, todo o que é a lingua galega galego. Eu creo que a maioría, incluso boa parte, pues, do poder político aquí en Galiza non é hostil ao galego, sino que é hostil ao galego ocupando certas funcións, certos estatus na sociedade.
É dicir, o galego así como, pues, igual que temos hórreos ou igual que temos estanxugueiras que poden cantar e cantan moi ben, pois iso está moi ben, pero un galego como lingua vehicular para falarnos de ciencias naturais, iso xa non está tan ben. O problema é, entón, por iso che van dicir que nós non estamos en contra do galego, é que realmente é certo, non están en contra do galego. O problema é que eu creo que a posición que queren para o galego o que fai é que non sexa viable como lingua viva, e o que lle temos que explicar é que teñen que ver que o galego tal coas funcións que así como queren e como queren que estexa, o galego non pode sobreviver como lingua viva, poderá sobreviver como outra cousa, e de aí enlazo co que dicía Felipe, temos que colocarlle esta cuestión á sociedade. Queremos que se perda, queredes que se perda como lingua viva, como instrumento de comunicación real e efectivo entre nós co mundo ou non, porque realmente tal e como queremos o galego, como queremos que estexa o galego, isto non é viable. Entón, pois, hai que tomar esa chamada acción, dicir que, sí. Foi así como se ensinou o galego moitas veces, como lingua morta, porque agora que colocas isto penso esas cousas de aprender linguaxe agrícola nas aulas de galego, non? O mellor, non sei, no centro de Vigo. Eu creo que o galego moitas veces se ensinou, e falo sobre todo desde a miña experiencia pasada como profesor de galego, usando manuais, eu xa hai anos que deixei de usar manuais, quer para galego, quer para portugués, pero durante moitos anos os usei. Moitas veces o galego se ensina como lingua diferencial, o que é terrible, porque é presupor que o alumnado ten o español ou castelán como lingua de referencia. Hai moitísimo alumnado castelán falante, pero tamén hai moitísimo alumnado galego falante. A quen lle estamos a ensinar galego con uns materiais que tratan o galego non como unha lingua estranxera, pero sí como desde unha perspectiva puramente diferencial. Entón, cal é o léxico que se traballa nas aulas de galego se segues o manual? Pois é o léxico diferencial co español. Cales son as estructuras morfosintácticas que se traballan? As que son diferenciais do español. E digo máis, os contidos que son comuns co español moitas veces se omiten e se dan nas aulas de español. Ou seja, canto profesorado de galego non fai... Supoño que isto ten vantaxes e desvantaxes. Eu nunca o fixen porque creo que ten máis desvantaxes. Pero tamén pode ter vantaxes. Non teño unha posición acérrima canto a isto. Pero canto profesorado non di, non, a sintaxe que explique o colega de español. Non? Ou a semántica, as relacións semánticas que explique o profesorado de español. As cuestións teóricas as explica o profesorado de español porque nós traballamos outras cuestións, moita sociolingüística, por exemplo, non? Moita relación con historia da lingua, non sei que. Claro, isto é complicado porque se acaba dando un feitío á materia, non? Que parece que iso que é unha lingua auxiliar e non a lingua vehicular ou unha lingua vehicular como outra calquera. Eu creo que, e con isto acabo e enlazo co que dicía Carlos dos rexistros. A ver, temos que conseguir, creo eu, que a norma culta do galego sexa o galego. Ou sexa, dicía Carlos, é que as persoas só falan galego nun rexistro moi popular, pero non saben cambiar de rexistro. O drama é que cando queren cambiar de rexistro, xeracionalmente, o clásico ten sido cambiar para español. O español como rexistro culto do galego. Non? Eu creo que debemos conseguir que as persoas teñan o galego como rexistro coloquial, pero tamén o galego como rexistro culto. En ese sentido, o portugués pode axudar moito, e o sentido de corrección, que dicía Freixero, ningún castrapo vai ser un modelo de prestixio, non? Ninguna forma de posible castrapo, de dialectalización, de patuado do galego con respecto ao español vai ter prestixio, non? Eu creo que ese é o desafío, é que os nosos esforzos de deseño de políticas, de estrategias didácticas, sociais, pedagóxicas, creo que debe ir nese sentido, de conseguir a capacitación do alumnado en diferentes rexistros e a partir de aí permitirlles a liberdade de elección de lingua, permitirlles o acceso a moitos materiais dos cales hoxe se ven privados. Aí a lusofonía, novamente o portugués, xoga un papel esencial. Hai un planeta chamado Brasil onde existe todo e hai algúns planetas emerxentes, como por exemplo Angola, onde tamén a tendencia vai ser esa de crecimento exponencial dos materiais e dos recursos. Eu creo que temos moitísimo potencial, moitísimos elementos na man, pero necesitamos movilizalos, necesitamos ese consenso social e institucional
para conseguir movilizalos e que estas estrategias que hoxe debatemos aquí, demos algunhas pinceladas, lóxicamente, facendo encontros maiores se podería precisar máis, pois delinealas e conseguir que deixen de ser só palabras ou desideratos, non? E poidan pois, ver a luz do día. Hai un par de... Desculpa, Xosé Ramón, sí. Sí, eu confiaba en que xa tivésemos superado esa etapa de que fala Filipe, non? De que o español sexa o rexistro culto do galego, se cadra mesmo dentro das aulas de lingua galega. Iso, efectivamente, vou pasando tradicionalmente, non? Inclusive as nosas gramáticas históricas, as gramáticas, fin, decimonómicas, de principios do século XX, etc., pois eran dependentes do español totalmente, é dicir, só eran singulares a respecto das particularidades do galego. Eu confiaba, quero confiar aínda que iso xa se teña superado. No ámbito universitario fixemos moitos esforzos nese sentido, considero, non? Hoxe, pois aquí en Filoloxía Galega, ou na Facultade de Filoloxía da UDC, pois introducimos novas materias na vía de tentar pois modificar tamén, non, o propio ensino da lingua, non? Hoxe temos materias de lingua galega, comunicación oral, lingua galega e sociedade, de planificación lingüística, temos unha materia de norma e usos, non? Para esa distinción de rexistros, etc., etc. Claro que hai que traballar moito iso, mas a estas alturas tamén iso sí que xa debíamos telo xa moito máis claro, se callar, non? Debíamos ter avanzado, se callar aínda moito máis por ese camiño. E tal vez eu agora pensaba que xa estábamos na fase de dar o paso a, digamos, construir ese galego de calidade, converxente co portugués para, digamos, posibilitar pois ir facendo posible o que decía tamén alguén aí anteriormente, non? Que chegue un momento en que cando un galego auténtico, restaurado, etc., procurando aquela converxencia posible co portugués, pois xa estexa consolidado, entón a propia sociedade se dará conta de que a ortografía pois é unha discordancia e que, por tanto, finalmente sería preciso tamén modificar a ortografía para xa chegarmos a esa lingua común galego-portuguesa. Espero, por tanto, que continuemos avanzando por esa vía, mas, claro, efectivamente, tendo en conta que o galego nunca pode ser subsidiario do español, porque desde o momento en que o sexa, o galego vai perder. Ten todas as de perder, porque, como dixo Carballo, pois o peixe grande sempre devora o pequeno, e iso é o que infelizmente pode estar acontecendo se non reaximos e non nos defendemos. Vou recoller un par de comentarios que temos nesta liña de Fis Pousa de Nova que di: cando viaxamos a Portugal debemos falar un galego sen castellanismos, incorporando os nosos vocábulos. O portugués tamén ten castellanismos que non debemos usar. A cualidade de lingua é importante para ter prestixio. E aínda acrescenta un pouco depois, as televisións portuguesas na Galiza tamén é algo importante. A ver, aí, desculpa, eu quería... Dalle. Obrigado, Fis, por colocar esta cuestión, porque agora temos internet e os meus alumnos, por exemplo, en francés, ten todo o francés do mundo para ver, todo o francés do mundo. Só é abrir en TikTok, comezar a seguir perfis en francés, teñen de profesores de francés, de profesorado de francés, de influencers de francés, series de francés que queiran ver en Netflix, ten todo o que quixer, nunca tanto se tivo. E presumo que para portugués e para Brasil igual. Eu creo que máis que, bueno, está ben termos as televisións portuguesas, eu creo que é importante as colaboracións entre audiovisuais, aí sí, e sobre todo formar hábitos de consumo deses produtos e deses conteúdos, porque están aí, mas non se sabe ou simplemente non temos o hábito de ir ali. Eu vexo que tamén temos todo un cinema latinoamericano en castelán e non
non se vai ao cinema latinoamericano, non vexo a xente ir como tola porque falamos unha lingua internacional castellana a consumir películas de México. Simplemente non hai ese hábito nin ese interese. Entón, iso é algo que hai que criar, e hai ese hábito, ese interese de velo en inglés, incluso en versión original. Entón, pois, hai que ver as vías de que se vaya a eses conteúdos, porque os conteúdos están aí e son gratuitos. E podo viver se quero metido no meu cuarto na variedade do Brasil unha semana sen sair da casa. Entón, pois, isto é unha realidade. O que acontece é que temos que crear hábitos, igual que da leitura, supoño. Iso non significa que teña a chave para facelo, non sei, habería que mirar. Nas aulas de francés o que tentamos facer son challenge, de dicir, pois, por exemplo, dou unha lista de, eu ou outros, vamos, unha lista de influencers, tens que seguir estes influencers esta semana, e contasme, pois, como visten, por exemplo, en francés. Ou tens que seguir esta prensa e contame as noticias que máis te chamate para que vayan coñecendo medios, influencers, series, música, porque claro, sempre che veñen con música, supoño que dirá aquí Carmen Saborido, que está a deixar uns comentarios, e o propio Felipe, que é profesor, terá unha serie de tópicos con francés, a mí se me veñen con Amélie, Sass, Edith Piaf, adolescentes, digo, meu Deus, pero vos escoitades, sabes cal é o equivalente de Edith Piaf na música que escoitades? É dicir, sería Sara Montiel ou incluso máis para atrás. É dicir, vos escoitades Sara Montiel? Non, entón, que me contades de Edith Piaf? Que está ben, é dicir, vamos escoitar música, vamos facer, mentre facemos unha actividade de cualquier outra cousa, estamos a pintar, eu que sei, vamos por música de fundo, non unha escoita activa, senón vamos por... vanche preguntando, ai, profe, a mí ainda me chaman profe na facultade, profe, que canción é esa? Mola, tal, pois esta é Ayana Kamura. Pois, tamén fan trap en francés. Home, non fan trap en francés. Claro, porque eles... E supoño que o portugués pois terán, non sei, unha serie de tópicos, Kim Barreiros, non sei, imagino, non estou confrontado a estes tópicos, sí con francés. É fundamental meter eses conteúdos nas aulas de galego e en galego para que collan hábitos, senón, por moita televisión que teñas aí para escoller, pasas de canle, eu creo. Obrigada. Vou colocar os comentarios que sinalabas de Carmen Saborido, que sí que veñen ao caso. No primeiro di, neste caso, cando falaba Felipe, a colaboración interdepartamental é chave. Non pode ser que estudar galego sexa só estudar infinitivo persoal e colocación dos pronomes, non? Eso en relación co castellano. E di, a final, parece que queremos formar pequenos especialistas en dialectoloxía e sociolingüística e as competencias deben ser outras, non? Creo que esta tamén foi sempre unha eiva frecuente nas aulas de galego. Voulle dar os dous últimos comentarios que temos aquí. Eu creo que sí, que xa agora é bon momento para ir clausurando, que nos estamos alongando bastante. Antón Corbacho di, parabéns polo diálogo, e René López di, eu vexo que un galego máis próximo do portugués posibilita inclusive que a Galicia poda receber moitos estudantes brasileiros en universidades que usen tal galego, o que abriría a oportunidade inclusive para o profesorado galego-portugués. Estas universidades poderían aceitar para mestrados a escrita portuguesa sin problemas, o que facilitaría e atrairía moitos brasileiros para estudar na Galiza. Eu teño unha boa noticia para René. As universidades galegas xa aceptan o portugués como escrita normalmente, habitualmente. Non hai que facer nada especial. Xosé Ramón Freixeiro, que ten estado en moitísimas bancas de teses, de licenciatura e de doutoramento, o pode constatar, é absolutamente normal. Eu, de feito, defendí unha tese de doutoramento en portugués nunha universidade galega, na Universidade da Coruña, e non tive ningún problema con iso. Pero non por ser de lingua portuguesa, sino é unha tese en calquera área, en portugués, en biología, podría ser defendida en calquera universidade galega. Por aí non hai ningún tipo de problema, nin de barreira. No mesmo nas aulas, nos mestrados que temos de lingüística, de innovación docente, temos xente, estou no campus de Pontevedra, temos xente que ven habitualmente de Braga, do norte de Portugal, interveñen en portugués en problema, presentan os traballos en portugués. Ninguén se formula outra posibilidade, o alumnado propio é cando máis fala en galego, precisamente con este alumnado. Cando non lle responden en castelán, porque tamén iso pode acontecer, mas normalmente sí. Eu creo onde menos problemas hai, tal vez para... Eu vexo máis problemas, e veña continuando, coas comunidades de migrantes lusófonas na Galiza. Hai unha desconexión total
Eu creo que temos pouco inmigrante na Galiza, eu creo que infelizmente, mas unha porcentaxe importante ven de países lusófonos, brasileiros e portugueses, sobre todo brasileiros. Eu vexo, sobre todo, o movimento integracionista que non tenta conectar con estes falantes da nosa maravillosa lingua internacional, non? Non sei como, mas tal vez habería que isto xa sai do que eu ensino, non? Mas como estrategia de valorización da propia lingua dices, bueno, hai toda esta comunidade de falantes da nosa lingua de outras variedades aquí, en cafetarías, en supermercados, todos coñecemos brasileiros que se acaban castellanizando, que tampouco non está mal decir aprender o castellano e usar o castellano, mas que connosco acaban falando castellano aquí sabendo o que hai. Confirmo, é a realidade do ensino. Os datos demográficos din que aproximadamente de cada 3 emigrantes, un é de lingua portuguesa, brasileiros e portugués, en Galicia estou a falar, lógicamente non en todo o Estado español. Outro é de lingua española, latinoamericanos, e outro é de outras linguas. Linguas europeas, fundamentalmente linguas eslavas, linguas asiáticas, linguas africanas, diversas. A pesar de que hai un terzo de falantes de portugués e outro terzo de falantes de castelán, e outro terzo para o cal nin o galego nin o castelán son linguas que representen ninguna vantaxe para a integración no ámbito escolar faise de maneira preferente en castelán e cando non é de maneira preferente, de maneira exclusiva. Eu teño tido xa algunha discusión nalgún centro de ensino no que teño participado precisamente por iso, porque, claro, se non os incorporamos ao galego desde o comezo, nós mesmos estamos facendo que o galego non teña futuro, non? O galego ten que ser unha das linguas vehiculares para estas persoas. Non pode ser que... Non, é que é máis práctico que aprendan o castelán. É máis práctico que aprendan as dúas. Segue habendo cousas de prestixio, non? É dicir, que as migrantes xa están a sofrer a violencia por ser migrantes e as complexidades que poidan ter e rápido perceben cual é a lingua que lles vai dar máis solvencia, non? Ou máis soluzóns. Efectivamente. Pero unha cousa é que a sociedade os empurra a iso e outra é que desde a escola non lles damos unha competencia mínima para comunicarse nas dúas linguas. Non podemos cambiálo todo, pero sí que temos que facer a nosa parte, non? Aí está o modelo Burela, non? O modelo Burela que recolle Carmen Saborido como moi bon exemplo para un caso de bon facer, non? Efectivamente, o modelo Burela segue a ser o modelo Burela despois de moitos anos, cando xa podría ser o modelo Galicia. Sí, certo. Camaradas, despedimos a René, que penso que gostou de tamén poder receber esa resposta. Entón, esa facilidade de desaceitar a escrita portuguesa na Galicia debería ser máis divulgada nas universidades brasileiras. Eu mesmo vou divulgar iso para os alumnos, pois mesmo non sabía. É unha propaganda boa para os brasileiros iren estudar para Galiza. Serán moi benvidos e moi benvidas, René. Benvidas. Pois eu penso que aquí sí que é bon momento para deixalo finalmente. Saíron moitísimas cousas. Eu penso que quedou super completo, que ao final fomos traíndo así según íbamos distendendo e deixando que decorrese a conversa. Así que, bon, deixamos un material aquí e como comentaba o Freixeiro, están nas nosas mans, non? Entón, con estes vimbios hai que ir facendo o que se poida, non? Pero estamos camiñando, estamos niso. Moito obrigada, despedimos tamén a todas as persoas que estiveron connosco vivo, moitísimo obrigada polo interese, e seguímonos encontrando, seguiremos durante todo o ano traballando a situación da nosa lingua, en particular no ensino. Boa noite. Moitas grazas, Charo, a Gal, Portal Galego da Lingua. Boa noite a todas e a todos. Obrigado a todos e a todas. Boa noite. Boa noite.